Para o Bloque Nacionalista Galego, nestes anos da man de FCC, vivíronse situacións esperpénticas, na que os máximos prexudicados polo servizo de recollida de lixo foron os propios veciños, queixándose ademais do trato que a empresa dá aos concellos que integran Serra do Barbanza. Temos que dar queixo ao respecto do trato que Fomento fai ca mancomunidade. Primeiro, non atendendo as demandas puntuais que fan os concellos. Vivímolo fai moi pouquiño tempo, no caso da Festa de Muros e no caso da Festa de San Bartolomeo en Noia, donde os concellos integrantes da propia mancomunidade solicitaron en tempo e forma que se lles aumentase o servicio e non tuveron nin resposta aos correos que se lle enviaron. Para os nacionalistas, unha das mellores opcións sería a xestión directa do complexo. Estes 5 anos son básicos para, creo eu, para medir todas as cousas. A mancomunidade ten que contratar unha serie de técnicos que fagan estes estudios, sacar uns pregos que nos saquen deste atolladeiro que nos meteron todos estes anos de Fomento, e creo que en nós está a solución. Creo que o modelo de xestión de contratación de empresas non resultou, e creo que debemos ir a outro modelo que é a xestión propia. Poñer cifras do 37% frente a un 2,5% que recicla Sogama, eu creo que xa non paga a pena nin comentalo. Ademais, abogan por unha mellora do servizo que se presta a través da ampliación e renovación da planta de Serbia, hoxe totalmente obsoleta, así como tamén que se estude a viabilidade da entrada de outros concellos da zona da entidade, como poden ser Rianxo, que xa mostrou interese, ou tamén Outes.